O Concello de Portodosón amplía as axudas a negocios da localidade para cubrir a totalidade das solicitudes presentadas. Estuda, ademais, novas medidas para axudar ao sector. O Concello de Portodosón ampliou con 50.000 euros a partida destinada a comercio e hostelería do municipio abeiro do Pel Reactiva para posibilitar cubrir o 100% da demanda dos negocios do municipio. O Executivo sonense trata de apoiar así os negocios que sufren a embestida da pandemia ao longo de todos estes meses e axudar con fondos propios para que ningún dos solicitantes da axuda quedara sen ela. A máis disto, dende o goberno local estudan a posibilidade de deixar os locais de hostelería exentos do cobre de terrazas e mesmo ampliar a zona para poder ocupar con mesas. Acabamos de incrementar a cuantía do PEL, da axuda que dá a Diputación, porque non queríamos que se agotara o crédito da Diputación e quedara algún empresario e algún hostelero ou do comercio quedara sin eses fondos. Os técnicos presentarnos e faltaban case 50.000 euros para que poderan recibir toda esa axuda. Iso tamén o Concello de Portodosón aportou esa cantidad de diñeiro para cubrir o 100% das axudas. Estamos decidindo, e teremos unha reunión nos próximos días, de que este ano seguramente non cobremos tampouco as terrazas. Incluso llevamos dar a oportunidade aos empresarios, aos hosteleros de Portodosón, que amplíen as terrazas sempre que podan, e para que, bueno, pois, ese porcentaje que se lle permite, os aforos que se lle permiten, pois, si máis espacio teñen, máis xente poden ter nas terrazas, non? Dende o Concello de Portodosón agardan que o verán sexa positivo e o sector poida recuperarse tras un duro ano de perdas económicas. Para elo piden á poboación cautela e que se extremen as medidas de precaución.